ela. Alí, todas se puxeron a xogar coa area mentras Pli, a máis pequeniña e fedella de todas, se puxo a tomar o sol no leito da area. Mentras as súas compañeiras volveron ao mar, sen decatar que Pli se quedara durmidiña. Así, o sol foille quentando o bandulliño ata que conseguiu evaporarse. Pli ascendeu durmidiña ata o alto da atmosfera, onde acordou tremendo co frío. Pero onde estou? Como non coñecía as compañeiras, asustouse e comezou a chorar. Outra veciña que había ao seu carón consolouna. Non te asustes, por nós estarás moi ben. Si, pero eu non son deste lugar. Eu vivía gozosa con as miñas amiguiñas alí abaixo no mar. Tranquila, eu tampouco son de aquí, ningún o somos. Estaremos todas xuntas ata que formemos unha nube moi grande. Este globo é unha nube e cando se encha, cando xa non cabe ningunha máis gotiña, entón estoupa e volveremos á terra e ao mar. Baixamos todas xuntas formando fíos moi longos. E así foi, o globo no que ía Pli, que era unha nube, estoupou co fío e os 5 pesos que tiña, e todas as gotiñas, incluída Pli, caeron á terra, regando todo o que atopaban ao seu paso. A Pli tocoulle regar unha margarida, unha campa de Vilaxede de Vilameixide, onda se escarregou ata chegar a un regato chamado Pequeno. Naquel regato atopou con moitas gotiñas e todas xuntas nadaron ligairas ata chegar a un río grande. Polo río abaixo. E á fin atopáronse outra vez no mar. Que alegría para ti, que alegría para Plis estar outra vez na súa casa, no mar. Moi contenta, subiuse a unha onda que pasaba e púxose a cantar de alí a pouco. De alí a pouco, a outras gotiñas escoitou, de alí a pouco escoitou a outras gotiñas cantar a mesma canción que ela ía cantando. Sorpresa! Eran as súas amigas, as que perdera na praia. Que ben! Canta felicidade! Todas moi ledas correron recibila. Bicárona, abrazárona e rexoubaron un bo anaco zarrapicándose como toliñas. Despois preguntáronlle onde estivera e Plis contoulles polo miúdo a súa viaxe. Cando rematou, todas xuntas montaron noutra onda e xuntas comenzaron a cantar unha canción que dicía así. Plis, plas, plis, plas, un pé diante e outro detrás. Plis, plas, plis, plas, un pé diante e outro detrás. Plis, plas, plis, plas, un pé diante e outro detrás. Plis, plas, plis, plas, un pé diante e outro detrás. Plis, plas, plis, plas, un pé diante e outro detrás. E aquí se acaba a historia de Plis, a gotiña viaxeira, a gotiña aventureira. Non esquezades nunca que a auga é un ben escaso. As gotiñas son imprescindibles para a vida. Valora a auga, coidemos os mares, coidemos os ríos.